Voy a darle ahí también. Tranquilo. Nós enviamos fotos. Ok? Gracias. Hasta luego. Hola, buenos días. Falta, aparcas un pouco, podes abrir a porta e aparcas un paso que está ali va cantando, ou está moi cansado, sabes? Non pasou nada. No. Chega a atrás, chama unha fiadora, pero tal, e señor, pum, dei unha hostia contra e o buraco todo, eu arranquei. A ver. Sí, moi ben. É unha foto? Pois aquí. Hostal non vendes nada, eh? Que? Astas? Hostal. A mesa. Non vendes nada. Eu estaba así na tabla. Sí, vendemos bastante. Pero bueno, aínda nos queda. Nos queda. E lembramos que ás 12:05 temos o espectáculo infantil do doutor Ai Tormenta. Da peligrosidade. Ás 12:05 na zona da carpa comeza o Unhas toallitas ou algo así. No leito del tempo. Vou saltar para dúas persoas. Sí, eu Que, ai, espera, hai un espello aquí, un espello. Eu tengo aquí espello grande. Ah, que memoria. ¿No te gustan los pendientes? Vai pola cara, que sí. Vou na casa. Bueno, perdonade que estamos así. Eu non sei como teño Date razón. De 20. Sí, E conto, podemos hacer, si compro S e S, pode hacer un pouco. Pero está chovendo. A bola, non sei. Parece bueno. Sí, eu Pero saquei o libreto de máis os cambios e puxen. Ai, hai máis alí arriba. Bueno. Con todos vostedes, o doutor Aitor. Claro. Chorizo artesano casero. Grabe aquí a la jefa. Señora, proba o chouriciño da casa. Bastante máis dulce. E cal será este? Ese é o picante. Ese é o picante. Probe. A ver se lle pica. Jonathan, mira que te dice. Pero esto es un cordón de mercería. Aquí le echamos un poco de un poquito para que esté de vez en cuando, para que no se. Vale, para endurecerlo, ¿no? Sí. Vale. Ramón é pequeño. Así, un pasito. Ya está. Estáis por la tarde, ¿no? Lo que es muy bonito para adornar el bolso, mira el amarillo. No, sí sabe. Es que yo quiero. Ella no quiere salir. No, si tengo que luego por la tarde cuando venga. Cada uno tiene un precio diferente. A la feira que le pusimos esto por. Sí, no. Sí, Ah, pois é todos igual. Sí, indiferente lo que Ah, sea, vale, non interesa que sea sí, grande, para pequeña, combinar aí, mediana. vale, sí. Gordito, este será un pilín, este será moi grande. Este. Espera, eh. Sí, pero o meu Claro. Así non me. Los dos aí, solo faltaban unas cartas. Sí. Tres ovos enteros. Tres ovos enteros. Organizada. Me puña nerviosa. Eloi tamén está con eles alá ahora. En donde? Ah, é que estes barcos esos están en. Do Barbanza, que estamos aquí xa co pulpiño cocido. Viño de Barrantes recién feito, do novo xa, eh? Este é o pulpiño negro da pedra, eh? De roca. Vese ben, ademais, eh? Estono probando, a ver, está no punto, jefe. Pasade pa. É que antes acababa a la. Sí, es que no está como claro. Bueno, viernes. En una persona Hai por o mar de Ardona. En una persona normal non te llamaría la atención, pero en Casi non abres, cuidado. No, aplauso. Sí, a ver, O mar de Ardona. Eu ese fin de semana estuve eu aquí. El domingo a la noche. Y después como Poi quando lle dicía, Ou 35. Pero sabes que pasa? Que despois trainos para maio, se me cago en la manzana. Antes do castelo, polo castelo, eso arrancaba as rocas que aparecían no medio, que había no medio dos montes, vamos. Claro. Había, como tamén había, hai un par de rapaz no monte echando as rocas por eso, Xa. Pedras de, ao mellor de 10 metros de altura ou así. Non se diga que o canteiro bajo, non? No, porque iba a correr. Pero, por qué? Que andabas facendo? Ai, sí, claro, que estás roubando. Xa, están roubando, porque elas o que fan é para elas, non é para nós. Claro, exactamente, estás Pero roubando. Espera, espera, espera. Bueno, pero Mira, perdona, sabes onde está? Porque todos temos un sembrador de follas na casa, verdad? Ui. Sí. Non, non vai. Bueno, pois nada, non foi. Podes aplaudir igual, que non pasa nada. Bueno, agora vou facer un experimento que preciso un experto remexedor ou remexedora. Pero por que seguides sinalando o teito? Sigue habendo goteras. Ah. A ver, esta nena, vente por aquí. E ti chámaste? Un forte aplauso para Ana. Vale, Ana. Vamos a proceder. Vale. Vou limpar un pouco a culler. A ver, un momentiño. Vale, esto que é? Ti que pensas? Así cheirando de primeiras. Vale, vai botando sin medo. Vai botando máis. Vai botando máis. A ver un pouquiño máis. Vostede como ve, doutor Pacotí? Está sólido? Sí, parece que sí. Eh? Está líquido, está sólido. Hai que mesturalo ben. Non gremlin nin nada, non? Bueno, vamos a botar un pouco máis. Cara de cada chupeira. A ver. Sabedes cal é a lei da ciencia? sinaliño, vou facer un pouco de maxia.